Hoxe imos con Historia, o Pazo de Feciñáns, de Maribel Iglesias Valdonedo, Historia e Arte. A autora non naceu aquí, pero si leva 30 anos xa en Cambados, e sempre lle gustou, digamos, coñecer a historia local e dala a coñecer aos seus alumnos, porque é profesora de instituto. E ao longo dos anos pois estivo facendo este libro, iba a decir libriño, pero non é libriño precisamente, un libro sobre a historia e arte do Pazo de Feciñáns, porque os pazos en Galicia sempre foron importantes. Aí moitas veces pensamos en pazos e nos ven á cabeza, pois non sei, pois os pazos do Ulloa, por exemplo, non, de Pardo Bazán. Pois neste caso ela colleu o pazo máis representativo da zona, que é o de Feciñáns, e ao longo dos anos fixo un estudio moi exhaustivo, pero non só da súa historia, sino da súa historia, do arte, da arquitectura, dos xardíns, e xunto con toda a documentación que foi ela atopando, que foi, digamos, dándolle forma por escrito, e xunta moitísimas fotografías que nos falan de toda esta historia. Aí, pois, a construción do pazo, a fachada exterior, as esculturas, o interior, aos xardíns e a horta. Bueno, un libro para coñecer un dos pazos máis importantes que temos en Galicia actualmente.